Ben, boa tarde, comezo por un saúdo a todos, a todas, por estardes aquí. E que ademais para nós esta é a primeira sesión presencial que facemos dentro deste ano. Non quere decir que empezáramos a traballar nin onte nin hoxe, é dicir, realmente estamos traballando desde o día 2 de xaneiro, porque o día 1 sería un pouco abusivo, pero ata agora estivemos non somente cumprindo co noso itinerario que segue sendo moi intenso a través de internet e a través do noso web, con tarefas de distinto tipo ou tamén con múltiples e variadas reunións organizativas, entre elas o primeiro plenario deste ano. Pero realmente a primeira sesión presencial que facemos este ano é esta de hoxe, que leva por título 40 anos de políticas culturais a debate, e que organiza a Comisión Técnica Temporal de Xestión e Políticas Culturais, a que lle dou as grazas pola disponibilidade non solamente para deseñar esta mesma xornada, sino por unha tarefa que desenvolven ao longo de todo o ano con do que realmente nós desde o Consello e particularmente desde a Executiva estamos realmente moi satisfeitos e moi agradecidos porque engaden unha liña de reflexión, de debate, de achegarse a temas de tipo transversal que teñen moito que ver coa cultura, que teñen moito que ver coa xestión difícil da cultura e tamén moito que ver co que se nos aveciña nos próximos anos. E, desde logo, ten moito que ver con algúns dos mandatos nucleares que ten o Consello da Cultura Galega para o seu labor. Por tanto, grazas á Comisión por organizar esta xornada e direi tamén que non é casual que nós iniciemos a nosa actividade presencial xustamente con esta xornada, porque se sitúa aí como unha especie de punto de unión. O ano pasado, no ano 21, estivemos celebrando en Galicia os 40 anos do Estatuto. É dicir, un estatuto que foi un punto de partida de tantas cousas, pero tivemos a sensación de que se contemplou máis como un punto de partida que como un punto de chegada, porque tamén se chegou ao estatuto despois de moitas cousas. Entón, dixemos, hai que poñer iso de relevo, é dicir, que o estatuto non naceu da nada, senón que naceu de que antes, durante as décadas anteriores, durante, sobre todo, o franquismo, ou o tardo franquismo, houbo toda unha serie de movementos políticos, culturais, veciñais, sindicais, etc., que prepararon un caldo de cultivo non solamente para unha emerxencia da nosa identidade cultural, vencellada tamén a loita antifranquista, naturalmente, senón esa ilusión con que logo participamos dun estatuto que a moitos daquela nos parecía insuficiente, pero que foi o que foi. Ben, por tanto, quixemos pensar que este ano había que dar un paso máis alá da conmemoración que houbera no ano 21. E o ano 23 nós facemos 40 anos, porque o Consello da Cultura foi unha das primeiras leis que elaborou o Parlamento. E, por tanto, hacemos nos primeiros meses do ano 83 estamos a piques de cumprir 40 anos. E creemos que, ademais, que haberá que tamén conmemorala a efeméride, que haberá que conmemorala desde o noso punto de vista máis ben como un estudo de cal é a situación hoxe e, por tanto, pensando máis nos 40 anos que quedan por vir que en facer reconto dos 40 anos pasados. Entón, esta actividade está un pouco aí, nese dobre camiño, de que, por un lado, nese momento se puxeron en marcha toda unha serie de políticas culturais que eran probablemente as que había que facer naquel momento ou as que se quixo facer naquel momento e que nacen como resultado dun pasado que se viña alimentando e, por tanto, como o punto de chegada a algo,
E tamén como que hai que, bueno, en algún momento hai que parar a reflexionar sobre ese 40 anos despois, aquilo que se deseñou para aquel momento, naquele contexto, que, como digo, era un punto de chegada e un punto de partida ao mesmo tempo, vale para este outro momento que estamos hoxe, con todas as cousas que pasaron polo medio, con todos os cambios que houbo na sociedade, na cultura, nas comunicacións, na nosa maneira de vivir o mundo, nestes 40 anos. Non? Entón, por iso digo que non é casual que nós realmente iniciemos o ano xustamente con esta actividade. Ao longo do ano haberá máis actividades nesta liña de repensar cales foron as bases que se colocaron naquel momento e que concluirán no ano 23 repensando tamén sobre as bases en que se concibiu o Consello da Cultura Galega e a súa tarefa durante este tempo, pero nós queremos poñer o acento, unha das 10 liñas que nós temos estratégicas para este ano, hai 4 que son temáticas e hai 4 que son transversais de outro tipo. A primeira que temos é o que quixemos chamar a foxa da autonomía, é dicir, como se chegou, porque creemos que é un acto de xustiza histórica recordar todos aqueles movementos que fixeron que Galicia fose un lugar distinto durante aqueles tempos e que ademais posibilitaron desde a clandestinidade no inicio e logo bordeando continuamente a legalidade franquista, con todas as comillas que queirades poñer a esa legalidade, bordeando todo iso, fixeron que no momento en que chega a autonomía nos faramos quen éramos e non calquera outra cousa. Sen máis, doi a palabra a Dolores Vilavera como coordinadora da sección. Agradezo de novo a vosa presenza, a vosa contribución. Esperamos que a xornada sexa do voso gusto, que o debate sexa frutífero e ela ten a palabra. Bueno, pouco teño que engadir, alén de facer moi explícito o meu agradecemento ás compañeiras e compañeiros da comisión pola dialéctica sempre, polo debate, pola reflexión, especialmente a Xavier Campos e a Marcos Lorenzo. Esta xornada de hoxe parímola entre os tres, para ben e para mal, todo o que teña de bo e cousa deles, e tamén por ese exercicio pensarmos en común que é tan fructífero. Ben, como a presidenta explicaba, pois a comisión este ano ten calendarizadas varias xornadas nas que vamos a abordar aspectos sectoriais desta reflexión que ela explicou. É dicir, nós, como comisión técnica, vamos poñer o foco nos resultados desa política cultural que se diseña coa autonomía 40 anos despois. Temos que pensar hasta que punto esas políticas, esas estructuras cumpriron o mandato estatutario ao que se supón que se debían e tamén temos que revisar ata que punto serven na Galicia do século XXI unha Galicia moi preocupada, entre outras cuestións, pola sustentabilidade. E, polo tanto, pendente dun novo eixo, dun novo paradigma que hai 40 anos ninguén tiña en conta, pero que neste momento nos parece imprescindible se queremos asegurar o futuro deste país. E, polo tanto, pensamos e falamos dende puntos nodais nos que conflúen vellas e novas sensibilidades, vellas e novas preocupacións. Por lo tanto, como vos dicía, vai haber xornadas de carácter máis monográfico nos próximos meses, nas que abordaremos as artes escénicas, nas que abordaremos a necesidade dunha institución neste momento en unha situación complicada como é a Filmoteca de Galicia. Necesitamos unha filmoteca. Que filmoteca queremos ter? Que filmoteca debemos ter? Poremos tamén o foco nas políticas municipais, porque nos parece que no ámbito do municipalismo é onde se coceu realmente a estrutura base do que é hoxe a cultura galega, é dicir, o que permite soster esa andamiaxe de alguma maneira institucional, estructural e demais, pero queríamos comezar cunha sesión de alguna maneira de corte como máis panorámico, e de aquí, finalmente, este diseño no que hai representadas
distintas frontes, distintos ámbitos que nos parece que foron moi operativos neste proceso. Están representados os pioneiros, de alguna maneira, as persoas que nos primeiros momentos puxeron en marcha un proxecto, tiñan unha idea e tentaron levála adiante. E nesta primeira sesión en concreto temos a Luís Álvarez Pousa, na segunda Xavier Senín, temos o municipalismo, representado por Mercedes Rosón e tamén pola nosa compañeira do Consello de Cultura Galega, María Xosé Porteiro, que responden un pouco a dous momentos diferentes e vai ser moi interesante ter esas visións. Temos o ámbito máis profesional, máis puramente técnico, que representa Marcos Lorenzo e que representa Xavier Campos, e temos a colaboración tamén, sempre nos parece imprescindible, do mundo da información, do xornalismo, con David Lombao, de novo con Luís Álvarez Pousa, de novo con María Xosé Porteiro. Polo tanto, de novo hai unha confluencia de complicidades, de puntos de vista, e nada máis que empezar a traballar. Temos, creo que, un tempo razoable toda a tarde por diante. Gustaríanos facer o esforzo ás persoas que intervimos de que quede tempo para o diálogo e o debate, tamén nas persoas que nos siguen en streaming ou que nos escoitarán nos vindeiros días, pois un agradecemento pola súa atención, e, sin máis, chamamos aquí a mesa xa as persoas que participan na primeira sesión. Moitas gracias.